Que tal? Moi boa noite. Estamos aínda en febreiro, queda moi longe aínda o verán, e máis co tempo que estamos a sufrir, pero, claro, unha cousa é o que vais facer no verán e outra cousa o que prepares para o verán. E diso saben moito no Comité de Hermanamento As Pontes les Neven, porque cada ano que toca viaxar ou que toca recibir, hai que traballar durante todo o ano para preparar ese final de xullo, principio de agosto, cando veñen o IMO. Este ano toca ir. Falamos con Sara Ramos, presidenta do Comité de Hermanamento. Moi boa noite, Sara. Boa noite, como estás? Pois o dito, hai que traballar todo o ano, e agora en febreiro, que ademais estades prácticamente ultimando, xa non que estedes empezando. Sí, bueno, estamos ultimando porque, claro, son moitas habitacións de hotel, hai que preparalo con tempo, porque logo, bueno, botase noso tempo encima e en Brao é máis complicado a reserva, sobre todo, de hotel. Cando vimos este ano a Lille Ben Conta? Bueno, pois saímos daqui o luns 27 de xullo, sempre despois da Fraga, e damos un día aí no medio para recuperar, e voltamos o 5 de agosto. Días, por tanto, do inicio do mes de agosto, de final do verán, vos días tamén para viaxar, porque a Bretaña sempre dicimos como Galiza, les neven como as Pontes, co tempo nunca se sabe. Nunca se sabe. Bueno, o último ano tivemos bastante sorte, houve anos que non tanta, pero bueno, como eso non se pode mandar, é o que toque, é aguantarse. Pois toca viaxar, toca visitalos, devolver a visita do ano pasado, por tanto, fundamentalmente, moitas referencias do ano pasado, xente que está pendente de devolver visita, xente que devolve a de 2 anos, as relacións son sempre moi cercanas, hai xente que leva toda a vida, pero cada ano se van renovando, se vai sumando nova xente, e parece que hai relacións moi directas de ano en ano, non? Bueno, era o meu obxectivo, cando eu collín o relevo da presidencia, era baixar a media de idade. Creo que me podería ir para casa porque é o obxectivo máis que cumplido. De feito, este ano creo que é a primeira vez que vai moitísima máis xente nova que maior, a media de idade de menos de 20, que penso que hai moitos anos que eso non pasaba. Bueno, as relacións, como dis ti, non só coa xente da Bretaña, senón entre a xente de aquí, xente que foi de viaxe, bueno, xente de Villalba, de aquí, que foron mantendo a relación, cousa que me parece tamén moi eloxiable e moi boa. Iso testemunha o que sempre tentamos transmitir daqui, creo que a xente non acaba de apreciar. Cando falamos de onde ven, non se fala só dunha estancia, se fala dunha viaxe dunha estancia. Hai xente que ao mellor non nos vemos en todo o ano, non contactamos, e que de pronto nos tiramos 2 días enteiros no bus para ir, 2 días para volver. Iso fomenta moito pois a relación na viaxe e a relación na estancia. Claro, é que o tema é que a xente veo como unhas vacacións. Para mí unhas vacacións son outra cousa. Vais a un hotel, vas a un apartamento, non convives coa xente ali, vas coas familias, e vas, como dis ti, no bus temos moita convivencia porque son moitas horas, son 2 días, compartindo moitos ratos de risas, de xogos, bueno, ti eres o primeiro que xogamos ali todas as edades, os cativos, os maiores, que si as cartas, o parchís, moitas charlas, relacións que de outra maneira nunca as farías. Eu teño ahora relacións personais con xente que previamente aos hermanamentos pois é que non tiña ningún tipo de relación. Para min é máis o tema eso de convivir coas familias, de ver como viven ali en realidade, porque se ti vas a un hotel, da igual que estés en Francia que en Inglaterra que na China, un hotel é un hotel. Pero ves como viven, ves como son as súas casas, eles abren as súas casas igual que nos cando veñen aquí, e iso, claro, dá outra perspectiva ás relacións persoais que se forman, lóxicamente. Ti que levas moitos anos, o que levo décadas indo ali, é un pouco difícil pecar a xente a día de hoxe, que precisamente a xente que iso, que tira para atrás, di como meter noutra casa. A forma de comprobalo é indo, é o que te dicías, abre a tua casa, abre a súa casa como quen vai visitar a un familiar, non? Sí, sabes que pasa? Que para eso eles sí que son moito máis abertos que nós. A xente aquí costalle moito máis, é que claro, nos coñezo, bueno, pero eles a ti tampouco, cando vas ali, quero decir, hombre, eu penso que, polo menos desde que estou eu, nunca ninguén tuvo ningún problema con ninguna familia, todo o mundo é super aberto e super encantador, están sempre pendentes do que comes, do que non comes, de que che guste, de que non che guste, de levarte, de traerte, igual que nós temos que facer aquí. E penso que últimamente a xente tamén está sendo un poquinho máis aberta, que hai uns anos eu notaba que a xente era máis reticente, pero bueno, van, digamos, abrindo un pouco a mente.
Tamén vería que explicar que, aunque é certo que vas a estar noutra casa e que eles son moi de vivir portas adentro no regular, cando imos ali, fan como a nós, intenta que esteamos fora e realmente o que vas é a dormir nunha casa, pero fora te vas topar coa xente das Pontes nas mesmas actividades, te vas topar coa xente de outras casas que recibe o resto, realmente estás nun grupo durante todo o tempo, non coa tua familia. Claro, hai moita xente que lle dá igual un pouco de medo pois ir solo para unha casa, pero é o que digo sempre, o que estás dicindo ti. A convivencia é casi todo o día, porque sempre temos actividades, excursións, se non é o veciño, eles tamén, se temos, por exemplo, o día libre, intentan xuntarse con outras familias para que vayamos en grupo, eles tamén entre eles, obviamente, teñen relaciones personais, entón, bueno, pois as actividades, normalmente, o que dis ti, a casa vais a dormir, e, bueno, a mitad das veces pasas o día por aí con todo o resto do grupo ou con parte. Estaba falando de hándicaps, a ver se os derrubamos. Outro deles, eu de que parece que somos un conto pechado, que hai unha xente que vai, eu quen son para ir aí, por qué? E é o contrario, todo o contrario, dicir, te ves e entras nese coto que deixa de ser pechado, como temos visto moitos casos. Sí, exactamente. A ver, nos estamos, por supostísimo, abertos a todo o mundo, moita xente ten a tara do que non falo francés, bueno, eu tampouco falaba cando fun, e agora deféndome porque, bueno, tamén é parte do intercambio cultural, digamos, non? Aprender, pois, inda que seña o básico de todos os días, pois, as comidas, gracias, por favor, bos días, e cousas básicas. Se vas indo cada ano, ao final, pois, vas pillando, non? Vas aprendendo tamén, que para min, aprender idiomas, bueno, que eu sou profesora de idiomas que che vou contar, pero para min é fundamental, é unha parte fundamental da cultura, igual que ir ali a aprender, inda que seña o básico, pero, bueno, vas pouquiño a pouco, eles cando veñen aquí igual, levar o noso pa ali e traer o deles, para mí é enriquecedor. Por supostísimo, estamos abertos a que todo o mundo que lle apetezca poida vir. Era o terceiro hándicap que nos faltaba por abordar, o do idioma. Tío, dicías, vas aprendendo, pero aunque non aprenderas, canta xente foi un ano nada máis e non tivo ningún problema. Aparte de que eles, é raro que non fala español, hai moita colabora por parte de todo o mundo e acabas entendéndote. Sí, bueno, e hoxe en día que temos todos o Google para falar ou o que seña. De todas maneiras, os cativos, que xa teñen outro idioma, como digo, eles falan en outras cousas, enténdese sin ningún problema. Mezclan español, inglés, francés, e eles vanse entendendo sin ningún problema. Mais ou menos, ti como a min coñece xente que leva toda a vida indo que non fala unha palabra, pero penso que tamén é un pouco de traballo persoal de cada un. A min gústame aprender, gústame que a xente que vaya pois aprenda tamén, porque pareceme que un intercambio cultural tes que tamén dar e recibir. E outro último hándicap que nos queda xa, o de que, claro, a mellor non sei se logo por recibilos, etc. A ver, evidentemente, hai que ser agradecidos se alguén xa abre a tua casa que lle abra despois, pero todo o mundo entende perfectamente, ninguén se vai pechar o acceso porque un verán en concreto non podas por algo, ou mesmo pode ser que a tua familia non veña outra, ou que che veñan anque ti non fora, etc. Temos absolutamente de todo. Claro, a ver, o seu sería que cando ti vas, logo recibas, pero tamén todo o mundo ten circunstancias persoais, familiares, pois de saúde ou de espacio, pois xente, pois é que estou de obras na casa, claro, eso son cousas que non podes, bueno, pois non pasa nada, quero decir, a ninguén se lle vai negar ir a unha viaxe porque logo non podes recibir. O normal é que a xente corresponda, pero, como sempre, hai casos. E o que dis ti, ás veces, pois vas ti, pero logo a familia non ven, e logo igual van máis dos que veñen e tampouco fan falta. Sí que é verdad que eu sí que noto que ali sempre sobran casas, e aquí sempre nos faltan, pero bueno, eso pouco a pouco teremos que ir traballando e limando eso. Falamos xa da viaxe directamente, non temos ainda datos porque este ano isto toca organizar a eles, pero, bueno, máis ou menos non sabemos a que sitios, pero sabemos que tipo de actividades imos facer. Sí, a ver, normalmente hai sempre un día libre en familia, que cada familia organiza as súas cousas, ou normalmente preguntan a xente pois, se queren ver algo, se queren coñecer algo, ou se xuntan un grupo e pois, pasan o día facendo algunha actividade. Sempre hai cousas, porque, como dis ti, en verán ali hai un montón de actividades, igual que aquí, pois, festas gastronómicas, de baile, culturales, e eles tamén se preocupan de que a xente de aquí vaya e vexa as súas cousas. Normalmente hai unha excursión larga, de todo o día,
unha excursión ou dúas un pouquiño máis cortas ali máis cerca, pero sempre hai algo, pois a recepción do concello, a comida de despedida, que, bueno, sempre terminamos ali cantando, bailando e de todo, e a verdade é que logo a semana pasa volando porque estamos sempre facendo cousas. Temos o que dicíamos antes dos viaxes, unha da estancia e outra da viaxe. Explicamos tamén un pouco como é esa viaxe, porque tamén polo camiño hai algún prácticamente excursión, cando se para a comer hai tempo de ver unha cidade, cando se para a dormir hai unha cea conxunta, etc. Este ano, bueno, o ano anterior que fomos, a idea era dormir en Burdeos, como fiximos anteriormente, pero debido aos Xogos Olímpicos de París foi totalmente imposible atopar hotel. Este ano intentaremos que seña en Burdeos a ida e a volta no País Vasco, pero como diste, dependendo da ruta, pois sempre paramos en sitios diferentes, a comer, hai paradas longas, paradas máis largas, máis cortas, perdón, para tomar un café, para estirar as pernas, que a xente tamén é outra cosa que lle ten moito medo. Dios, é que 2 días no bus. A ver, a viaxe no bus para min foi unha auténtica sorpresa porque faise, a ver, non vou decir corta, porque non é corta, que son 2 días, pero faise moi levadeira, porque entre que vais entretido, que paras, que tomas un café, que falas coa xente, que tal e que cual, pasa rápido, non é nada tan terrible. Pois quedanos falar de como facer para acudir a vos, e para poñerse en contacto, e para incluso informarse quen teña dúbidas antes de ir, porque hai xente que dubida. Sí, bueno, sempre pode haber algunha pregunta, algunha cousa, nos temos nas redes sociais, temos a páxina de Facebook, Irmandade As Pontes Les Nevén, a partir de aí, ou, pois, se van, por exemplo, a Cultura ou aquí, que lles faciliten o meu número, que me podan chamar ou que necesiten para saber. O pago, porque a mí outra xente que me pregunta, lóxicamente é máis barato para os socios, facerse socio, bueno, pois é rellenar un papel e facer a cuota no banco, e logo, pois nada, o pago faise pois máis ou menos 15 días antes de ir, que é cando hai que confirmar o número de xente, hotel e o todo, e a partir de aí, pois nada, apuntarse para disfrutar unhas vacacións, digamos, diferentes, e facer os lazos, se cabe, todavía máis profundas. O pago 15 días antes, hai tempo ata xullo, pero o que sei que saber é a previsión, é dicir, non digo que teñamos que estar apuntados mañá, pero hai que darse presa, porque ademais o bus ten as prazas que ten. Claro, bueno, o bus ten as prazas que ten, pero sobre todo máis que o bus preocúpame as habitacións do hotel. Claro, eu estou xa falando coa xente que teño previsto ir, que me confirmen, inda que logo se teñan que dar de baixa, sempre collemos con cancelación gratuita, co cal podeste apuntar, e se logo non podes ir, pois non pasa nada, se cancela e non che costa nada. Pero, se logo te queres apuntar e non hai hotel, aí entonces temos un problema. Pechamos a Sara recordando iso, que pode ir calquera, evidentemente menos de idade, pois ten que levar autorización, seguridade, etc., pero que vai ser unha viaxe de moita xente nova, como te dicías antes. Sí, de feito a maioría son menores de 20, pero aplastante. Agora mesmo, coa lista que teño, pero podería decir que máis do doble. Pois xa sabedes, se queredes ir con xente nova de viaxe, tamén iremos a algún que outro adulto ou adulta, pois a Tales de Ben a coñecer unha vila irmá que seguro que todo o mundo coñece oídas, que todo o mundo ten referencia coa ela, pois vela in situ, coñecela, atoparse cunha vila, e agora, dixen que pechábamos antes, pero bueno, pechamos agora unha vila que como ya presentamos a xente que agora poda estar vendo isto e que non saiba seguir, porque sí, é certo, te vas topar con algo diferente, pero non tanto. Non, a ver, sobre todo, a min o que máis me chama a atención é o aberta e o amable que é a xente. A xente son moi cariñosos, moi de preocuparse do que che gusta, do que non che gusta, de levarte, de traerte, de que sea comida. Eu recordo, hai 2 anos, cando fomos, que eu estaba con 3 cativos na mesma casa, e na casa tiñan na cociña unha pizarra co que lle gustaba a cada un para facer os bocadillos dos picnics, que a min pareceume como, madre mía, o sea, a preocupación chegaba a, pois a este non lle gusta a mantequilla, a outra non lle gusta o queixo, entonces facían os bocadillos cunha lista de, digamos, de cousas que lles gustaban aos nenos ou non. Ese é o nivel. Entón, bueno, eu penso que merece a pena
solo por vivir a experiencia e por coñecer outros sitios, que además os sitios son preciosos, a min pareceme unha zoa moi bonita, que ten moitas cousas diferentes, teñen as praias espectaculares, a auga está un pouco fría, pero bueno, todo non se pode. A comida a min pareceme que está moi ben, e logo sobre todo pola xente, porque a min pareceme que é o fundamental desta viaxe, os lazos que se forman coas familias. Pois un convite a acudir, xa sabedes, poñedevos en contacto co Comité de Irmandamento, aínda temos tempo, e despois das festas, hai tempo de sobra, pouco máis dunha semana, saímos en menos de 10 días, estamos aquí de novo, e será ocasión de coñecer outra realidade moi cercana, moi diferente, pero a vez moi próxima a nosa, como ben resumía, creo que aí está a chave, Sara, antes dicíamos que se parece a nós, se parecen tamén en seren vos anfitrións. Grazas, e que todo saia ben esa viaxe. A ti, sempre.